Penso que agora mesmo é máis fácil que antes, pero que aínda queda moito por percorrer, porque hai amigas miñas que ao salir de festa ou algo así teñen que volver para casa, non poden volver soas, teñen que estar acompañadas ou algo así. É unha cousa que eu podría me permitir, elas non. É o máis frecuente que pasa hoxe en día, pareceme unha disparate, pois temos que vivir no día actual e non o feito, o pasado, esa discriminación hacia as mulleres, pois descartala e como se non houbese pasado nada e seguir adiante, igualdade, que todos teñamos os mesmos dereitos. Cada un, dende o seu ámbito, dende a súa perspectiva, dende o seu mundo laboral, coa súa familia, coa súa parella, en torno de amigos, aportar o seu graniño de area en todo o que poida para que logo ese total se magnifique e se visibilice unha solución. En moitos casos, sí, ao final eso depende de cada un e da educación que ten cada un. O que lle deron ou o que aprende por aí, non sei. Ao fin e ao cabo, eso, por moito que sexan meus amigos, é algo que non se pode defender, pero podes intentar falar con eles, pero eso, ao fin e ao cabo, vai dentro de cada un. Se esa persona non quere cambiar, non vai cambiar. Home, sempre vai haber algúns tolos que todavía pensen igual, pero creo que a medida do tempo pois podemos ir avanzando pois sí, podemos cambiar a sociedade. Respetuosos cas mulleres e con todo o mundo. O máis importante para min é o respeto. Ainda que ti unha persona non che agrade por X cousa que fai ou por tal, ti tens que respetalo, mentras eso non che influi a ti. Sí que trato de fixarme en moitas cousas que son consciente de que a veces fago mal, é un tema recurrente en conversacións familiares, coa miña parella, en torno de amigos, entón daste conta de que hai cousas que fas, entón tratas de melloralas para as seguintes, e ao final eu sí que trato ou paro a pensar moitas veces, xa que a veces pois non sae de un mesmo, entón hai que fixarse, facer ese proceso de reflexión para integralo nas accións cotidianas, ao respecto da que comentaba na pregunta anterior, nesas accións cotidianas e no día a día de cada un, creo que é onde está a solución total. Entonces creo que eliminar, primeramente eliminar os estereotipos axudaría a que moitas rapazas se sentiran valentes para facer o que quixeran. A medida que pasan os anos ten que haber máis xente, sobre todo máis homes que sexan feministas. Pois desde pequenos na casa, primeiro non crear como rapaces que teñan unha masculinidade tan frágil como para non poder chorar, nin poder expresar as emocións, en cambio que as rapazas sean representadas como aquelas que teñen que ser máis débiles e eles protexelas. Pois máis respetuosos, así, porque o que pasa hoxe en día de asesinatos e ameazas, isto non pode ser, pero en mulleres en ningunha persoa, en nada. Non utilizar frases como de corres como unha nena ou só as nenas choran, porque realmente é o que fan, que desde pequenos os nenos teñan unha idea de que as nenas son máis débiles, por iso elas poden chorar e os nenos non. Se empezamos por aí, polos roles que unha nai ou un pai ten, podemos xa cambiar o que coñecemos hoxe por violencia.